Imos presentar unha emenda de devolución a ese proxecto de lei por 3 razóns fundamentais. A primeira é porque ese proxecto de lei supón un importante retroceso democrático ao impulsar xa directamente un control absoluto dos medios públicos e o nomeamento unilateral da dirección da compañía por parte do Partido Popular. O Partido Popular bloqueou durante 13 anos a creación do Consello de Informativos. A terceira razón pola que rexeitamos este proxecto é porque é un ataque directo aos dereitos lingüísticos de Galiza. Fixádevos, nun momento no que o galego está nas peor situación da súa historia, a aportación que fai o Partido Popular é limitar e arrinconar o galego tamén na CRTVG. Propoñemos que de maneira efectiva o 6% do orzamento da CRTVG se destine a impulsar a creación audiovisual galega e en galego, que se cree unha comisión de selección de ordes de convocatorias de proxectos para que haxa claridade e transparencia. E como terceira proposta, desde o BNG, apostamos pola creación do Consello Audiovisual de Galiza, entendido como unha autoridade independente de regulación da comunicación audiovisual. O debate que ten que ter a sociedade galega é como lle quitamos o mando da CRTVG ao señor Rueda e o devolvemos ao conxunto da cidadanía galega, que é quen paga os medios públicos a través dos seus impostos.